sempre soño con tractores, pero ás veces non soño con nada, o sea, soño en branco. Pois a verdade é que a min tamén me pasa, pero non sei por que será. Sí, esta pregunta resolverán os nosos compañeiros do CSIC. Por que cando dormimos non soñamos sempre? Bos días, tardes ou noites. Estamos aquí no laboratorio do SIC e a pregunta que vos resolveremos hoxe é porque ás veces non soñamos O primeiro a comentar que aunque estemos en movernos como nun ataúde, a nosa conciencia sigue a pensar. Certo é, porque senón si que iríamos direitiños ao foso. Pero, bueno, deixando isto de lado, hai dúas fases, non unha, sino dúas. A NREM e a REM. a fase NREM é a fase considerada de descanso, é a persoa quedase dormida e pasa dun sono lixeiro a un sono profundo. A fase REM é aquela que ocorre por primeira vez 70-80 minutos despois de dormirse. Nela, os ollos móvense moi rápido, o cerebro e o organismo energizanse. Isto non explico dos soños, pero un momento buscando aquí na web profunda. Perdade, o ordenador vai un pouco mal, pero o caso é que dependendo na fase na que nos encontremos dormidos pasará unha cousa ou outra, non? Correcto! Pensar correcto es lo que hago. Se nos despertamos na fase NREM non recordaremos nada do soño, pero se despertamos na fase REM recordaremos todo o soño. Pois logo poderías dicir que a pregunta está resolta, non? Ei, desperta. Perdade, que estaba soñando con que aprobaba as miñas asignaturas.